A Deputación da Coruña chegará preto de 88.000 euros para o proxecto de rehabilitación da Capela de Goiáns. Trátase do 80% do importe total da obra, que busca frear o deterioro que sufre un dos elementos máis emblemáticos do Pazo. O 80% que vai invertir a Diputación nesta capela con 20 aquel, vamos a dar por fin xa arreglado a capela, que é unha demanda histórica dos veciños do lugar que acudían frecuentemente a esta capela e, bueno, estamos tamén traballando para ir recuperando pouquiño a pouco as outras edificacións anexas. A verdade é que é unha axuda moi grande, como dicía antes, porque é a nosa joia da corona a nivel turístico. Estamos falando de un entorno único, nun lugar moi privilexiado e cunha edificación moi antigua e isto que nos vai a dar é un valor añadido á propia edificación que acabamos de finalizar. A actuación cun orzamento total de 110.000 euros permitirá consolidar os restos que se conservan rehabilitando a cuberta, os muros e as carpinterías, respectando o seu aspecto orixinal. Inclúe ademais a limpeza interior e o tratamento dos muros, así como a instalación do alumeado. A chegada da Deputación supón un pulo importante para o Plan Integral de Rehabilitación do Pazo, no que as diferentes administracións levan xa investido 1 millón de euros. Unha obra moi esperada, sobre todo os veciños, dado que xa foi iniciada unha primeira andaina e agora, está parada. A verdade é que levamos casi 4 anos e a verdade é que por parte da Diputación, despois das xestións magníficas que acaban de facer, vaise a concluir esa obra, incluso mellorando o proxecto e vaise invertir 1.200.000 euros